queremos falar da igualdade de xénero na educación a través da música. Comprobamos que gran parte das cancións infantis tradicionais teñen unha mensaxe sexista e baseada nunha educación tradicional. O mesmo podemos dicir das cancións populares, nas que a muller tiña un papel de sumisa esperando ordes do marido ou coa única esperanza de casarse. Pero, a pesar diso, sempre topamos exemplos nas que as mulleres se rebelan, mulleres que se fan respetar. A estas excepcións son das que imos falar, son as cancións que chamaremos subversivas. Nos estivemos buscando cancións nas que as protagonistas foran mulleres, fortes, valentes e loitadoras. Xa que vimos de Tui e somos dende fai pouco da Universidade Convalensa, vimos veciños nosos de Portugal, traemos unha canción portuguesa baseada nas hazañas de María da Fonte e súas veciñas que loitaron contra o goberno de Portugal coas armas que atopaban.